trampas. Pero mire, eu xa sei que vostede non coñece a Max Weber, non sabe o que son as responsabilidades políticas. Supoño que porque descoñece cales son as responsabilidades políticas, por eso cesou a 5 persoas da Consellería de Traballo. Supoño que foi por eso, porque non había responsabilidades políticas, señor Feijóo. Pero mire, ¿sabe quiénes son as víctimas do saqueo aos cursos de formación, señor Feijóo? ¿Sabe quién son? Son a ciudadanía, son os traballadores e as traballadoras. Un saqueo de perto de 20 millóns de euros, señor Feijóo. A vostede lle molesta que traigamos aquí isto outra vez, pero vostede, si fora un presidente da Xunta de Galicia como tal, e si non tibera nada que agochar, comparecería de moto propio para explicarnos que non ten nada que ver nin vostede, nin o seu goberno, nesa trama de corrupción. Pero non o fai porque ten moito que agochar, señor Feijóo. E mire, esta interpelación non vai a sair nos medios públicos da Radio Televisión de Galicia. Non vai a sair, porque vostede lles paga moi ben justamente para ocultarlo. Mire, non somos quen de coñecer no orzamento público da Xunta de Galicia canto costa o Consello de Administración da Radio Televisión Pública. Entendemos que aproximadamente 1 millón de euros. E non o sabemos porque vostede oculta esa información aos galegos e ás galegas. E oculta que un consellero de administración que está imputado e ao que vostede lle paga con unha pasta moi elevada ao redor donde que leva sendo consellero, pois de nada máis nada menos que 2 millóns de euros, págalle para carrexear votos na provincia de Lugo, señor Feijóo. Na provincia de Lugo. Señor Feijóo, vai a poñer medidas rápidas e efectivas na corrupción e tamén na corrupción electoral, ou vai seguir agachando aos galegos e ás galegas o pastizal que vostede invirte neses medios públicos que nos defendemos, pero non para facer o que vostede fai, para pervertir a comunicación e, sobre todo, insisto, para carrexear votos de persoas que non teñen capacidade, que están incapacitadas, que é o modus operandi do Partido Popular. Señor Feijóo, vai tomar medidas ou vai seguir así? Vai seguir con "e tú más", señor Feijóo? Vai atanchar así os problemas do noso país? Díganos algo, señor Feijóo. Díganos e comprométase a que mañá a esta morreira lle vai a entregar cales son as retribucións en directo e en diferido dos membros do Consello de Administración da Radio Televisión Pública. Comprométase aquí a entregar. Moitas gracias.